A que cheira, papá? Cheirache raro. Pois se cadra tes razón, algo fede. Será mellor que lle preguntemos ao Tigre do Futuro. O Tigre do Futuro, o podcast de A que cheira, papá. Benvidas un día máis ao Tigre do Futuro, o podcast que facemos dende o magazine cultural A que cheira, papá. Quizáis ti, que formas parte da nosa amadísima audiencia, escoitas o programa de hoxe moi tranquila, un sábado pola mañá, ou se cadra é o mediodía despois de comer e estás fregando os pratos mentras escoitas o podcast, mais sabede que nos hoxe gravamos este tigre ben metida a noite, a horas bastante intempestivas para os nosos estándares, e de feito é tan tarde que estamos menos dos que adoitamos ser e falamos entre nós a besvellos. É a hora de contarse segredos. Non é de madrugada, pero imagina que é de madrugada, que estás aquí connosco, diante das portas do oráculo do tigre, máis alá da fin do mundo, sentada xunto aos peregrins que che han contar historias asombrosas, contos que traen dende inesperados recunchos da terra, quizáis historias que só coñecen de ouvidas, que sentiron a outros viaxeiros errantes na súa peregrinación ata aquí, ata a casa do tigre. Xa non estás tomando o café do fin de semana, nin lavando a louza. Ou sí, mais tamén estás xunto á foqueira do tigre unha noite fresca e misteriosa de outono. Espero que esteas cómoda. En fin, eu son Guillermo Rodicio e para acompañarme nesta noite longa de tigre teño comigo as mellores compañeiras. Por unha banda, Silvia Rodríguez, que sabe moitos contos de aboas para meterme dos cativos nas noites de outubro, pero que quizáis hoxe teña algo de piedade de nós. Que tal, Silvi? Hola, pois moi ben. Hoxe, a verdade, vou a ter piedade. Non traigo cousas de vellas, pero a ver... É unha pena, sí, pero a ver si esta parte vos gusta. Joder, decepcionando o teu público acérrimo. Así ao principio, non? Para non crear falsas expectativas, non? Vale, tamén un pouco para non encasillarse, sabes? Como que non queres facer o mesmo personaxe cómico, nin... Estar agardando loito, que morría unha vella importante. Claro. Esa tamén ten bastantes cousas, ademais. Así que escoitades por aí é o Rubén Amado, que ten esa rara capacidade de fardar dos propios méritos sen anoxar a quen escoita. É por iso, cando me contou unha vez que escoitou unha noite a unha ave noiteira xunto ao mar, só sentín maravilla e non envexa. Bueno, un pouco de envexa tamén. Que tal, Rubén? Moi boas, eu o que sentí aquel día foi medo. Tamén? Porque a ave noiteira, sabedes que é un personaxe da morte, escoitala. É un personaxe moi raro porque ao final é un motor a ralentí, pero bueno. Cando ven unha moto de motocross contra ti tamén é un personaxe da morte. Non fui unha moto de motocross, pero resulta que minutos despois fui unha das miñas dúas grandes caídas nos toxos. Que hasta es contabilizadas e claramente determinadas. Porque eso non se olvida. Nunca. Además, por si olvidas, ainda pasas como 15 días quitando espiñas. Entonces, claro. É un reforzo cognitivo moi importante. Ostras, pues eu non teño recordo de caer nas silveiras, pero nos toxos... Eu nas ortigas. Buah, nas ortigas tamén, Uf, a peor das tres, eu creo, Pero vai a cumbias, Vai a cumbias. O que a natureza che dá... A primeira vez que escoitei o nome foi como non puderon pensar un nome máis bonito, e que as ortigas tamén. Pues a mí pareceme un nome tremendo, boísimo. Porque como que asocio ortiga tamén as infusións estas que se fan para abrir os narices e que te quedas como máis fresco. Diz que tan boas en tortilla tamén. En serio? Sí, que eso... Pero tortilla? Era unha comín, pero de feito nun dos discos de Ortiga, un dos interludios, pois explica a receta de... Explica, bueno, como preparar as ortigas e di que se comen en tortilla. Eu busquei en Google e dis que
Eu non a comín, pero dis que está bastante boa. Supoño que non lle fará falta sal. Parece comida de posguerra, de non hai nada que comer, sabes? Eu timeinas en infusión, que creo que aínda é máis triste, non? Porque en tortilla aínda parece como que comes, pero infusión aínda é máis... Pero creo que Eu era... infusión sí que as tomei. É o rollo este de que che abren as fosas nasais e tal. Pero era con menta, entón non sei a que sabe realmente o que é a ortiga en sí, porque Claro que non, algo. sabe a menta. Claro. Non sei. Viches a ortiga algunha vez en directo, falando xa de todo. Correcto. Vino cando ainda non era famoso. O típico tío odioso. No, vino unha vez que fui era a festa do Viño Ribeiro en Ribadavia. Non sei se conocedes ali en Ribadavia, na Alameda, que hai un palco da música, e puxaron a ortiga en riba do palco da música. É un momento onde me janou para sempre, que el quixo subir a público, a un par de borrachiños que estaban ali bailando, quixo subilos O público. ao escenario, e os da comisión non lle deixaron. Entón colleu e baixou a tocar ali no medio do público, estou moi guai, verdad? Eu creo que o fai, porque eu vin a Ortiga 3 veces xa. Eu creo que fai eso en todos os concertos, en realidad. Non é por romper chamaxe. Naquel momento era das primeiros conciertos, ¿no? Bueno, quizáis viches a primeira vez que o fixo e marcou no tanto que repetiu. Non sei, eu sei que foi impresionante. Foi maravilloso. Quizáis o mellor directo que hai hoxe en día en Galicia, fora bromas. O sea, é divertidísimo, increíble. Eso que daquela ainda estaba solo, que non estaba nin co Joao, chamase, o da Rastas. Sí, o guitarrista. Sí, era el solo, ca guitarra e o pianito e o sintetizador. Pues ahora toca con Joao e máis con 3 rapazas e normalmente chamase Ortiga y los deliciosos ou algo así. Que parece brillante tamén. Que guai. Sí, está nada de facer a orquesta. Sí, é o paso natural. Falta o camión e veña. A ver, centrémonos. Como sempre, sei que todas estades desexando ofrecer as historias ao tigre, pero precisamos dunha pregunta para echar a orde. Como hoxe a temática era que vamos a estar aquí a noite enteira, madrugada, contándonos segredos, e quizáis connosco todas as que nos escoitan, a pregunta hoxe é: cando foi a última vez que vistedes amencer? O sair o sol a primeira hora da mañá. Espera, vou mirar cando fui a última vez. Tengo que ir ao médico. Eu estaba pensando algo así, en plan, cando foi a última vez que tiven que coller un avión moi cedo e aí foi. Descartamos totalmente pernoctar, ou que? Estamos super vellos, isto non pode ser. No, mira que eu, cando fora da pandemia, para non volverme loco, dixera, voume poñer co ritmo do sol, sabes? O ritmo circadiano. Bueno, vira bastantes amenceres, pero últimamente está sendo un desastre. Que eu son tan nocturno que en realidad cando vexo amencer ou que teño que madrugar e non estou tendo unha experiencia nada mística, senón que a estou odiando mazo, ou que saín toda a noite de festa, estou cansadísimo xa cando sai o sol, entón tampouco non asocio nada para o amencer. Igual, sí. Claro. Así como co atardecer, sí que podes ter unha imaxe así un pouco máis bucólica de aí vamos a tomar algo ou vamos a este sitio bonito para ver a posta de sol. Co amencer non teño tamén así asociado a ou estar de festa, que está guai, pero tampouco depois vamos a ver o amencer ou pois a facer eso, pero está xa moi canso, ou con ir a traballar ou viaxar ou algo así, claro. É verdade que no... Por certo, eu tamén estou aquí. É verdade que no medio do inverno se te levantas antes das 8:30 xa vas ver o amanecer. Claro, eso sí que é certo. Sí. Eu, de feito, a última vez que vi un vencer, xa me desmarco aquí, foi hai 15 días, que tiven que madrugar moito para ir a un exame a Santiago, vin a vencer de camiño cara ao exame. Evidentemente tampouco me resultou nada agradable, porque non é unha hora na que queiras estar nervioso, e estaba nervioso. Así que... Eu hai 15 días, a ver, contestadme, que isto é para facer prelación, xente, recordade. O 22 de setembro de 2022.
Vale, vas de primeiro, creo. Ui, eu estaba mirando o calendario mentres falabades para calcular, porque eu penso que a última vez que vin a mencer non foi fai tanto tempo, agora que o estou pensando, porque os 2 primeiros fines de semana de setembro tocou Vendimar. Mija. E facía un calor, pero exagerado. Entón íamos moi cedo e si que nos levantábamos de noite, pois almorzábamos mentres amencía, ibas camiñando ata a viña para chegar cos primeiros raios de sol, digamos, cando xa empeza a haber luz. Que bucólico. Entón, pois as primeiras semanas de setembro, que foron, a ver, Pois as primeiras Eu tamén debería aclarar que son Philip, non son nin Darío, nin o puto Pablo, nin Violeta, nin nai. Bueno, sí, Phil, pero ti hoxe ven de comentarista polizón, sí, ven de comentarista polizón, non pasa nada, non me tes que acercar tanto. Bueno, creo que con estes datos xa podo facer prelación. Eu creo que vai comezar o Rubén. Así que tú é a palabra para a primeira sección de hoxe, Rubén. De que nos vas a falar hoxe? Hoxe veño a falar dunha grande peregrinación, si cadra unha das máis longas, pero antes quero faceros unha pregunta. Cantos kilómetros hai desde Groenlandia hasta Antártida, aproximadamente? Cantos kilómetros? Sí. Kilómetros. Que haberá 10.000 kilómetros. 10.000, eu diré 10.000. Groenlandia norte. O el norte de Groenlandia. Sí. Pues eu son entón, malísima para isto. 15.000. Ao norte, bueno, 10.200. Pois con eses 15.000 andaslle preto. Son 18.000 kilómetros. Bueno, ben. Para poñelo nunha medida así máis autocentrada, sería o equivalente a recorrer 82 veces a AP9. E se che cobran a peaxe, arruinaste. E o desembolso económico podería ser parecido. Pola sección de hoxe non só imos recorrer estes 18.000 kilómetros, sino que os imos facer 2 veces. Imos coñecer 5 aves que podemos ver na Galiza e saltando de unha a outra nas súas rutas migratorias, iremos desde a Galiza hasta a Antártida, da Antártida ao norte de Groenlandia e dai de volta para a Galiza. Isto é a viaxe de polo a polo en 5 aves. Comezamos a nosa viaxe no Val de Traba, por suposto. No corazón do val atópase un dos humedades máis importantes da costa galega, parte un refuxio de gazafellos, pero ali é importante para a ornitoloxía porque moitas aves migratorias fan as súas paradas aí, mesmo se ten chegado a ver cisnes na Lagoa de Traba. Mas hoxe a que imos coñecer é a Rosario. E Rosario é unha anduriña común. Rosario naceu este verán nun alpendre alá polas chairas do aprazadoiro e xa pesa 8 gramos. A mediados de setembro, xunto co resto de anduriñas da comarca, Rosario acude á Lagoa de Traba para coller forzas, xa que debe aumentar o seu peso ata os 10-12 gramos, pois esperalle unha viaxe moi longa, nada menos que a súa primeira migración. No mes de setembro é bastante frecuente atopar nas lagoas anduriñas por milleiros. Este ano puden encontrar, é a verdade que é un espectáculo, de repente miras ao ceo e está completamente tapado de anduriñas. Xa, é un show. As anduriñas son super espectaculares vistas en grupo, Claro, e isto débese a que se xuntan nas lagoas para porque é onde hai insectos. E xúntanse todas aí para, cando cheguen os ventos propicios, voar pois cara ao sur, que é onde voan elas. Este costume, hasta o século XIX, daba orixe a unha creencia moi curiosa. Pensábase que as anduriñas, en vez de emigrar, o que facían era xuntarse na lama das lagoas e co peso de todo o grupo afundir e hibernar debaixo da lama. Que non marchaban, que se escondían. Exacto.
What? Ademais é super bonita a imaxe de como velas baixar todas xuntas e meterse debaixo da lama, parece moi bonito. Claro, é que o feito observable era que de repente un día estaba a lagoa chea de andoriñas e o día seguinte non había ninguna. Entonces, a falta de outros medios, pois a creencia era que afundían na lagoa directamente. Que guapo. E así como as andoriñas había esta crenza con outras aves. Non é hasta o século XIX que se descubre ou que se empezan a intuir as rutas migratorias. E como se descubre isto? Cunha cegoña. Un conde alemán recibe a noticia de que nos seus bosques hai unha extraña cegoña de 4 patas. De 4 patas? Unha cegoña de 4 patas. O conde sae a súa caza. E cando consiga abatila, hai que recoñecer que a ornitoloxía hoxe en día é moito máis conservadora. Naquela época, a ornitoloxía era... Un tiro e punto. Efectivamente, cazábase a ave e estudiábase morta. Entonces, deu con esa cegoña e abatiuna e esas 2 patas accesorias o que eran realmente eran a punta e o cabo dunha flecha que lle atravesaba o corpo a cegoña e que por casualidade pudera sobrevivir con esa... Non fora unha ferida mortal. Ah. Pobriña. Sería primo dos emúes de Australia. Casi. Non te queres pelexar cos emúes, non te queres pelexar. Ao investigar esa frecha, descubriuse que a arma proviña dunha tribu de África Central. Ostra. Este foi o primer anelamento dunha ave. Pero claro, a primeira conclusión ten que ser que esa tribu da África profunda andaba por aquel bosque alemán. Onde estaba? Pois ao mellor foi esa a conclusión porque ao principio isto non creou demasiada expectación na comunidade científica, pero empezaron a descubrir cada vez máis en puntos máis dispares da xeografía. Entonces aí foi cando a xente empezou a ser consciente de que existían as migracións e é cando os poetas, os poemas do romanticismo se enchen de andoriñas que volven a golpear os balcóns. Becker, te quiero. Becker e Eduardo Pondal. Eduardo Pondal ten poemas ás andoriñas. Ten poemas ás andoriñas que volven tamén. Ostra. Non mo sei de memoria, Cache. Como nos impoñen a cultura española. O caso, as nosas andoriñas, a nosa Rosario, a súa viaxe migratoria vai parella das cegoñas. Tamén emigran nada máis e nada menos que hasta África Central. Eses paxariños de 10 gramos, unha vez chegaron a eses 10 gramos, o vento é propicio, arrancan a voar e cruzan a península e cruzan o estreito de Gibraltar e adéntranse no deserto do Sáhara para chegar ao Sahel, que é onde van case todas as aves migratorias que fan a ruta do sur e que vemos por Galiza. Sí, sempre penso cando as anduriñas teñen o peito como de cor area, de que traen area do Sáhara. É unha maneira tamén de acordarse de diferenciar as anduriñas dos cirros, que non teñen ese punto cor crema. Sí, tamén hai unha lenda que di que son de limpar o sangue da fronte a Cristo cando estaba na cruz. Tamén, todos os que teñen algo vermello sempre estaban limpando algo a Cristo, tamén. Menos mal que algo vermello. Bu, Silvia, bu. Borra. Eu aquí falando tu bucólico de anduriñas e xa vai os chistes de caca. Bueno. E non foi fil, vistes? Todo orgullosa. Está aquí caladiño mordendo a lingua. O caso, a travesía a través do Sahara, os que xa escuitaron máis veces o Baleiro Perfecto saben que é difícil. É moi frecuente que as tormentas de area ou as chuvias desvíen as aves da súa ruta e moitas acaban morrendo. A nosa Rosario, por conveniencia do guión, sufriu unha tormenta e acabou sendo desviada cara a costa africana, onde imos poder enganchar co noso seguinte compañeiro de viaxe. Nas costas, imos coñecer a Arturo, que é un carrán ártico.
carrán ártico comparte coas andoriñas a cola en forma de forquita, mas ten o branco das gaivotas e un peteiro vermello e unha boina negra que lle tapa os ollos. Agora, polo principio do outono, é frecuente velos polas praias e portos patrullando sobre a auga e tirándose en picado a atrapar peixes. O propio Arturo estaba aí unhas semanas na darse na de Laxe. Fuche saudar. Furo saudar. De feito, estaba por ali boiando e tiña unha cría que bueno, estaba dándolle comida e a cría berraba por ele. Arturita. Arturita. Como R2D2 en inglés. No. A decir verdade, poderíamos cubrir a ruta só seguindo a Arturo. Pois os carráns árticos crían no Polo Norte e logo van pasar o inverno á Antártida. É a ave coa ruta migratoria máis longa que coñecemos. De paso que imos acompañando, podemos fixar nas súas formas e ter unha pequena clase de ornitoloxía, pois teñen a típica forma de ave peláxica. O corpo é pequeno e as envergaduras son moi grandes, o que lle permite cubrir longas distancias a través de océanos cun mínimo esforzo. Case non necesitan nin bater as ás, van como avións. As pardelas, as gaivotas e os mascatos, se vos fixades, teñen formas parecidas. Como tamén ten o noso próximo compañeiro de viaxe. Xa che facemos escala na Antártida e imos coller a ave que nos leve de regreso ao norte. E esta ave vai ser Ulises, un albatros olleirudo. O primeiro que hai que dicir é que os albatros non son aves, son avións. O noso Ulises mide de punta de A a punta de A 2,46 metros. E que é unha loucura, É igual de alto que o xogador da NBA posto de lado a lado, Para poñelo en escala, estamos falando dunha gaviota que mide de punta de A punta de A o que unha vaca desde o morro hasta o inicio do rabo. É mellor metáfora, estou de acordo, é mellor metáfora a túa. Segundo Foro Alturas, Juan Luis Guerra mide 1,97 m. Foro Alturas, a nosa web de referencia. Está foro coches e despois foro alturas. E canto dis que mide Juan Luis Guerra? Juan Luis Guerra mide 1,97 m, igual que Felipe VI. Ostras, Pedro vaya Sánchez e Mariano Rajoy miden 1,90 m. É Zapatero o presidente máis baixiño da democracia? Creo que é Aznar. Aznar. Despois comprobamos. Sí. Ben, correcto. Pues crees o sábelo, porque tes un recurso muy útil ahí en Foro Altura o como se llama. Y creo que esta información tienes que buscarla antes de comprometerte a falar nun podcast académico. Sobre albatros. Claro. É que busquei 3 ou 4 de actualidade, hombre. Ben. Pero acórdame cando fora das eleccións, estas de que parecía que podía ser Pedro Sánchez ou non, tía a teoría de que viñamos de Rajoy, que mide 1,90 m, Pedro Sánchez mide 1,90 m, e nas últimas eleccións tía que ganar Pedro Sánchez porque senón a altura dos presidentes decaería hasta 1,70 m, que era o que medían Casado e todos estes. Entonces, para manter o nivel, solamente estaba a opción de Pedro Sánchez. ¿E Cánovas del Castillo qué? Pero ese non se presentaba este ano. Este ano, pero quen sabe, sabes? Yo ano que ven. O caso, tema dos albatros. Sí, albatros, volvemos. Debo confesar que os albatros son animais propios do hemisferio sur e que en Galicia son moi raros de ver. De feito, o albatros olleirudo, que é a especie que pertence aos Ulises, é a única que se viu algunha vez desde Galicia. É un dos primeiros en vela, foi unha das miñas persoas favoritas, Antonio Sandoval, o autor do libro Para que sirven las aves, que desde aquí vos recomendo. Sí, o libro A Torre, tamén de Antonio Sandoval, está guapísimo sobre a Torre de Hércules, recomendadísimo. E tamén recomendo a súa conta de Twitter, porque sale el moitas veces celebrando que viu paxaros, e pois alégrame o día. Alegra a vida. E por que veñen tan arriba unhas aves austrais? Pois polas correntes de aire.
Cando remata a época reproductiva, algúns exemplares deciden ir ver mundo e déixense levar. E algúns poden chegar a Galicia ou máis alá. Un curmán de Ulises chamado Albert chegou ata Escocia e estivo tan a gusto que se instalou alá a vivir cos mascatos e quitando o problema de que non atopaba parella, por razóns obvias, pasou 40 anos moi felices. Que en 40 anos os albatros. Sí, son aves bastante longevas. De feito, téñense por símbolos de eternidade. De feito, creo que hai unha estatua de Lady Di, que tamén está de actualidade, que Canto ten un mide. albatros. Si, de feito, creo, Albatros hai un poema de Baudelaire nas Flores do Mal dedicado Sí. a Albatros, que é unha pasada, dos meus poemas favoritos tamén. Sí, Poema precioso. este que é o albatros voando, que é moi grácil, pero cando cae a cuberta os mariñeiros é un desastre, pode ser. Ese. Sí, máis ou menos, vai por aí a liña. Vale, é que algo moi frecuente nas aves, verémolo co noso seguinte compañero de viaxe, que é que, igual que nós tuvemos que renunciar ao aparato digestivo para desenvolver o cerebro, porque non nos daba enerxía para manter as dúas cousas, pois moitas aves renuncian ao voo, como acontece cas avestruces ou cas galiñas, para outros... Os emús. Estamos fiando todo hoxe, unha maravilla. Está fiadísimo. Ou, coma, o noso próximo compañeiro de viaxe. A Ulises pedimos que nos deixe no estuario do Anllóns porque ali imos encontrar a Olaf, que Olaf é un colimbo. Falábamos, no caso do albatros, que son aves que voan moi ben, pero camiñan moi mal, e o caso de Olaf é parecido. Os colimbos son unhas aves negras de pintas brancas que mergullanse moi ben, pero camiñan moi mal. E, de feito, os seus niños acostuman a estar construídos xusto na barba da marea, digamos, na fronteira entre a terra e a mar, porque non se poden meter máis adentro, porque as súas patas están feitas para bucear. De feito, os Inuit consideran que os colimbos crearon a terra firme a base de bucear e traer algas e materiais do fondo. Que guapo. O colimbo é unha ave que eu ainda non vin, e este inverno teño como deberes pasear polo estuario de Anllóns, onde fan parada, para ver se consigo velo, pero sobre todo escuitalo, porque é unha ave que tanto eu como vós estades fartos de oír, porque é seguramente a ave favorita de Hollywood. Mirad, se facemos caso de Hollywood, podemos encontrar colimbos nas trincheiras da Primeira Guerra Mundial. Podemos escuitalo na película 1917. Tamén en Escocia, como pudemos escuitar en Harry Potter 3. Tamén escuita Rick, de Rick e Morty, cando vai a un planeta descoñecido a través do seu retrete interestelar. Chegaron ali primeiro, dende Van Jones. Tamén se escuita no Océano Pacífico, na película de Godzilla, e no Vietnam, na película Platoon, e incluso en Titán, o planeta natal de Thanos. Eso sí que é viaxar, é os demais os principiantes, chaval. Esa é unha ruta da migración bastante longa, verdad? Dá moitas voltas. Realmente, as súas rutas é desde o norte de Europa e de América hasta esta zona templada, a altura do Anllóns. Pero, sabedes que exemplares errantes teñen recorrido casi todo o mundo. O que eu deduzo é porque miramos en internet, no Google, como é o colimbo, e deduzo que algún ornitólogo anglosaxón tivo unha experiencia bastante mala con este paxaro, que en inglés se chama common loon. A loon sería un tolo, así que é o tolo común. Está en toda parte, en realidad. Igual tamén é polo seu canto, que gracias á edición de Guillermo os nosos ointes escuitarán.
Ese No, mismo. no. Eso Bueno. non é a edición de Guillermo. Pero é bastante parecido, Sí, é eso, é así Sí, como sí. fai. Sí, é como moi de lobo, un aullido así moi longo. De feito, pensaba que Lun facía alusión a ese ruido largo, pero xa aprendí Ah, algo igual é novo. por eso. Sí. Queredes escoitar a miña imitación dunha águia? Por favor. Está editado tamén para que non vos quedes sordos vos como acabamos de quedarnos, Queredes que escuitar como imita unha gaviota? Dalle. E pois cando acaban fan Eso foi unha vaca. Totalmente indistinguible dunha vaca. Nos, con Philip sempre temos a discusión de como fan os galos, porque para vos como fai un galo? Pa min Sí. fai co, pa min fai co. Para ti fai co... Claro, é o que fai. A ver, para min, cando se dicen de pequeno que fai un galo, kikiriki. O sea, xa sabes Xa, que pero non fai eso- exactamente kikiriki. Pero, Imposición española da cultura de novo. claro, pero fai máis en plan como cocorocó, algo así, o kikiriki ou cocorocó. Pero é que en inglés... Cocodoodle-doo, o sea, vamos a ver. A ver, tamén me parece bastante axeitado, verdad? Estou de Lo acordo, compro. estou de acordo. E hai algúns que quedan un pouco roncos ao final do seu canto e van cocurururu. Joder, que nivelón de sección, Rubén. Mira Ese onde nos foi- levas, Ese me Xa. preguntei como farían para poñer os galos en hora. Porque eso de despertarse co galo, supoño que... Ves, o Galo non tiña problema pa pregunta de hoxe inicial, joder. Xa. A todo isto, meterse bata, eu estaba aí a noso colimbo. Non ten nome o Colimbo, non ten nome especial. Ai, xa. Sí, dixen que se chamaba Olaf. Ah, é verdade, é Olaf. Olaf o Colimbo. Ah, Olaf, é verdad, sí. Porque a súa terra natal, pois, son os nortes de Groenlandia, que onde imos para facer a nosa última escala antes de volver a Laxe. Dadevos conta que xa fomos a Antártida, xa viñemos de volta a Europa e estamos chegando ao Círculo Polar Ártico para coñecer o que xa é un vello coñecido e posiblemente unha das aves que empezou o meu interese pola ornitoloxía. A primeira vez que o vin foi na Coruña, nas rochas aí polas Esclavas, por Riazor, toda esa zona. Preséntovos a Anselmo, un virapedras. Os virapedras como Anselmo son uns paxaros pardos co peito branco, do tamaño dunha pomba máis ou menos, e que ides atopar polas ribeiras e polos portos cun andar moi característico, como as señoras coas mans nas costas. Tal cual, tal cual. Ah, que É sí. verdade. Sí, sí, é perturbador, é perturbador. Parece que lle imaginas os brazos, tío. Tal cual, non hai cousa máis parecida. E son parentes das famosas píllaras das dunas. Sí. E bueno, este andar cas mans nas costas débese á súa forma de alimentarse. Andan polas rochas, pola area, peinando na busca de insectos, que atopan levantando pedras e madeiras deitadas na area, e dei o nome de virapedras. Xa que nos poñamos antes co colimbo, co nombre en inglés, vemos que no caso do virapedras, a filoloxía europea non tuvo bastante creatividade. En castelán chámase vuelvepiedras. En inglés chámase turnstone. En italiano chámase voltapietre. En francés chámase tournapier. E así podríamos seguir por casi todas as linguas europeas e sempre se chama igual. É rarísimo iso, porque os nomes de cousas da natureza, animais, plantas, froitas, sempre é das cousas que máis cambia. Sí, pois este é un deses casos nos que toda Europa se puxo de acordo e ese paxaro que dá voltas ás pedras, un virapedras. O primeiro antecedente da Unión Europea. Correcto. E esta ave, como casi todas as nosas aves que veñen do frío, cría por Groenlandia. E pronto o veremos polas nosas rochas. Anselmo, por exemplo, xa podes velo na praia de Trabo.
que é onde nos deixa, e rematamos así esta viaxe de polo a polo en 5 horas. Pois moi ben, despois desta viaxe de polo a polo, que é a versión máis extrema do xogo da oca, supoño. A verdade é que fixemos unha viaxe moi longa e non estou nada canso, Ainda se nota que quedan 2 seccións que ainda me vexo bastante fresco. Levouse ben, verdad? Sí, Pois pasamos xa á seguinte sección de hoxe, a seguinte que había máis ou menos tempo, da igual, que virá a mencer fora a Silvia Vendimiadora, así que Silvia, hoxe sigues ti. De que nos vas a falar hoxe? Bueno, pois dicía vos antes que non traigo cousas de vellas hoxe. Ora, espero que poñas aí un dan, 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 ou algo así. Pero a sección de hoxe non a vou a presentar eu. Creo que se vai a presentar soa con un pouco de música. Inventa o futbolín, inventa a tralla brava, Alexandre de Fisterra, moito Año 37, guerra civil, a lesión de Fisterra, inventa o futbolín. Vedes como sabedes a canción? Pois o que vos dicía era que hoxe sinto moito Rubén, pero vou facer un pouco de apropiación cultural, non? Porque a pesar de ser valdeorresa, pois vou falar de alguén de outra zona completamente distinta e vou a facer unha pequeniña viaxe a Fisterra, que é o máis famoso, digamos, de Alexandre de Fisterra. Home, que inventou o futbolín. É pioneiro nos secuestros de avións. Que inventou o futbolín. Logo vamos ao dos secuestros. Espera, para. Fixen spoiler. No, o sea, a ver, vale. Un pouquiño, pero tampouco, pero xa contaba con que ibas facer spoilers, así que tampouco tanto. Eu non sabía, eu estou aberto a que me sorprendan aínda, tranquila. Vale. Non, creo que hai bastantes sorpresas, ou polo menos a mí sorprendeume bastante, porque creo que como a maioría dos que crecemos co xabarín, quedámonos en que inventou o futbolín e xa está. Como que nos quedamos? Unha cousa grandísima, unha cousa épica para a historia. É grandísimo, pero é que hai máis, non? É que falando como estranxeiro tamén a primeira vez que ves a Galicia é imposible falar cun galego durante máis de media hora sen que che diga que o futbolín é galego. Pois, detrás dese invento hai tamén unha pequena historia. Para iso teño que, como dicía, irme a Fisterra o maio do ano 1919, que é cando nace Alexandre Campos Ramírez, que aínda que só viviu 5 anos por aquelas terras da fin do mundo, decidiu adoptar ese apelido, non? Fisterra. Despois mudouse a Coruña, despois mudouse a Madrid para facer o bacharelato, e ali no ano 1936, xa vos imaginades que pasou, non? Inventou o futbolín. Antes de iso. Veu unha bomba, segundo as súas propias declaracións, unha bomba dos nazis. Pois viuse, el foi un dos feridos por un edificio que se derrubou. Parece ser que as feridas eran moi graves, era aínda pois un rapaz, non? Como as feridas eran moi graves, levárono a Valencia, de Valencia levárono a Barcelona, a Montserrat, e levárono concretamente a un hotel que fora habilitado como hospital para rapaces que estaban feridos pola guerra, non? Entón, pois ali había un montón de rapaces que tiñan pois mutilacións ou que estaban coxos, que tiñan, problemas de mobilidade moi distintos. Claro, imaginadevos un montón de rapaces pois con problemas que non lles permiten xogar ao fútbol, que era pois unha das cousas que quizáis os podía sacar un pouco dese contexto de guerra. E entón, Son rapaces con mobilidade reducida e lévanos a Montserrat.
Que cabrones. Durísima, guerra civil, que durísima. É un terror, File. E digo que é un terror porque sabedes porque a primeira vez que lle contei o de no, futbolín é un invento galego, porque seguro que vos tamén lle contastes isto a alguén en algún momento, futbolín é un invento galego. Philip miroume así con cara seria, que a veces pon cara seria, miroume así e dixo non, inventouse en Inglaterra. Hombre. O meu instinto é que mentres non se demostre o contrario, todo se orixinou en Inglaterra. Entón, claro, mirando así, a ver este que di, que de onde se inventou? Pois hai un pouco de todo por aí, non? Porque sí que é certo que hai unha patente no ano 1922 de un... Bueno, eu non vou intentar pronuncialo. Como se pronuncia isto? Harold Sela Thornton. Ese, señor. O Pois traducido. que... Un C2, case. Que era de Londres. Entón, bueno, pois este señor patentou algo moi parecido ao futbolín, non? O que se chamaban o fútbol de mesa. Tamén hai por aí unha outra teoría de que en realidade o inventou un señor que traballaba na Citroën. Pero non na de Vigo, sino nunha de Francia, non? E que quería facer como unha especie de xoguete para os netos. Se vedes a inglesa, non se parece para nada ao futbolín. Non se parece. Na miña opinión, son dúas cousas. En caso de considerar eso un invento anterior, é claramente unha cousa distinta. Eu que ten o nome de marca é Subutio, que son as como señores pequenos, pero que son independentes. Ou é outra cousa? Non sei que marca é. A verdade é que os debuxos que eu vin eran como os propios bocetos que fixo este señor Harold, que eran como os planos, digamos, para que despois alguén o montase. Non cheguei a ver fotos directamente. Vou traducir o seu nome, se che parece. Harold Sela Thornton. Sería Oriol Foqueiro Tonto. Oriol Foqueiro tonto. Desde aquí mancillamos o teu legado. Panoli, que futbolina. Panoli. Que futbolín. E o certo é que algo de verdade hai en que, a pesar de que se diga que hai futbolín en outras partes do mundo e que xa existía o futbolín en outras partes do mundo, o futbolín que creou Alexandre de Fisterra é distinto ao resto de futbolíns. De feito, o futbolín que se xoga en Galicia é moi distinto ou é distinto ao futbolín que podemos ter en outros países, non? O de aquí ten as pernas separadas e os que podedes encontrar en outros países os xogadores terían as pernas xuntas, serían máis ben como unha especie de bolo, digamos, non? Non é... Entón, iso é como unha diferencia que é a proba de que algo orixinal ou distinto se creou aquí, non? Dicíamos entón que creou ocorréuselle cando estaba en Barcelona, en este hospital, a idea de crear un futbolín para poder xogar, para que os rapaces que non tiñan pernas ou que non podían correr en aquel momento poidesen xogar, pero claro, unha cousa é a idea e outra cousa é ter o instrumento co que xogar, crear o xoguete. Entón, encargoulle a un amigo que tiña ali, que tamén estaba no hospital, que era carpinteiro e que era vasco, que fixera o futbolín. E así o fixo, e, bueno, tivo bastante éxito, e incluso no ano 37 chegou a patentalo. Pero, pouco tempo, debido a súa condición política, Alexandre tivo que fuxir de España, escapando da ditadura. E para fuxir, contan as fontes que fuxiu, as fontes que son Wikipedia, fuxiu... Faita interesante, Silvia, faita interesante. Un segundo. Aproveitando este inciso para poñer fontes, acabo de mirar en Foro Alturas e non hai referencia sobre Alejandro de Fisterra. Pois xa sabes, a tarefa, hai que poñelo, Pero se non estás en Foro Alturas, realmente existes.
Se ninguén está preocupado por canto mides, non eres tan famoso. Existes, pero non eres mesurable. Existes Exacto. como concepto. Bueno, entón decíavos que tiña que fuxir a Francia e fuxiu camiñando polos Pirineos e pillou nunha tormenta no medio do camiño e parece ser que en esa tormenta perdeu os papéis da patente. Entón, pois marchou para Francia sin patente. E ali estivo en París varios anos e chegou no ano xa 48, ou bastantes, así que bastantes anos despois, iba camiñando por París e atopa en un escaparate dunha tenda o futbolín. O que el inventara aparece exactamente como el o inventara nun escaparate de París. En serio? Entón el en ese momento di, bueno, pero isto que pasou, non? Infórmase e entón descubre que estaba fabricando futbolíns unha empresa cunha patente de unha persoa que se chamaba Marie Montaner, que el coñecía porque era un catalán que estivera con el no hospital. Mi madre. Aldraxe. Aldraxísima. Estaba en draxómetro. Sodes moi mal pensados. Parece ser que este home, pois, escribiulle unha carta a Alexandre dicíndolle: mira, se non che parece mal, vou patentar isto eu, ir sacándolle unhos cartiños e xa che vou dando. Pero a carta perdeuse, mal pensados. Perdeuse. Non lle puxen sellos, esqueceume. Que sodes uns mal pensados. Non ven así. Pero Alexandre, pois, non se rendiu e dixo, digamos que denunciou a empresa porque ele era realmente o creador do futbolín. E non sei como, non sei se polo amigo ou porque tiña... sí sei cales foron os abogados. Os abogados eran como a Asociación de Refuxiados Españois en Francia, non? Entón conseguiron unha cantidade de diñeiro. E con esa cantidade de diñeiro, Alexandre puido marchar de París cara América Latina, non? E ali estivo en Quito, en Ecuador, despois marchou para unha aldeiña de Guatemala e de aí estivo en México. E xa pasados moitos anos, nos anos 60, cando xa por fin pode volver a España, chega a España e atópase con que o futbolín era xa un entretenemento de masas, non? Que todo o mundo xogaba xa o futbolín. O futbolín era producido por un fabricante valenciano que, por suposto, non mencionara o seu nome en ningún momento. Como me fervo sangue e non son eu, Uf. Así que a historia do futbolín, que parece así tan fácil, non? Ao final deu moitas voltas. El despois en América Latina, digamos que perfeccionou o futbolín, meteulle barras de aceiro, despois facíaos con madeira de caoba. Pero, perdón, por que foi a Ecuador e logo un pueblo de Guatemala? Se o máis, quero dizer, claro, o máis común era Argentina ou Cuba. Ou ir ao revés, de Guatemala a Guatepeor. Pensei. Non o sei, a verdade non sei, porque sí que é certo que el viaxou moito, digamos que estaba moi vinculado, despois volo contarei, a outros poetas, a outra xente da cultura galega, pero tamén de ali. E viaxaba moito, non sei por que exactamente primeiro Ecuador e despois Guatemala, a verdade, non o sei. Se dixeras para que en lugar de por que, podía dizer para que Paraguai, pero non me deixaxe. Non había oportunidade e aínda así necesitaches contar o chiste, É que non gardas nada na chistera, Se non menciona Paraguai, non queda tranquilo. Non, era porque onte ou antonte vimos o documental sobre o cómico ese de Para que Paraguai.
Bueno, decíavos antes que se coñece como o inventor do futbolín, pero o certo é que inventou moitas máis cousas. Un dos primeiros inventos patentados foi un pasafollas mecánico para os pianistas. Era algo así como unha especie de pedal, entón íanse pasando as follas mentras tocabas o piano. Que Iso guapo. é o mesmo que o mecanismo do futbolín, pero en vertical. Pero vale para cousas distintas. Pero que? Como xogas ao futbolín? Non sei como xogades o futbolín do Enrique Fosco ese. Xa, porque aparte de isto vai con un pedal, e que diga que é igual que o futbolín, É unha E que máis cousiña da inventou? voltas. pero non dá voltas, pasa as follas, non dá nada voltas. Terá que dar unha volta para levantar a páxina. Bueno, non sei. Oxe está me reventando a sección, dadesvos conta, verdad? Un pouco, Está aí un pouco troll, un pouco troll. Vale, xa non falo máis, perdón. Como non ten que contar historia el, síntese legitimado para trolear, sí. Sí, este de troll total. É o que imagino é que ten que ser un invento como moi de inventor chiflado, non? De ahora un aparato para que pase páxinas e agora unhas gafas con limpia parabrisas. Pois parece ser que o inventou porque tiña unha amiga ou moza ou non sei que era pianista e eu que sei, vería tocar o piano e dixo, pois vou a crear isto para axudar a esta rapaza. E non foi tan mal invento porque lle deu diñeiro para vivir dese invento e logo así de algún poema que escribía e tal, nos primeiros anos en Barcelona, despois de sair do hospital e tal, entón... Ostras. Joder, e vivía dos poemas. Bueno, supoño que vivía máis do pasador de partituras. Sí. E entón, decíamos, eso foi un dos inventos, pero el seguiu inventando cousas. Cando xa estaba en Guatemala, que creo que tiña unha tenda de xoguetes, seguiu inventando, non? Entón inventou un baloncesto de mesa, que non conseguín atopar moi ben como vai. Un baloncestín. Inventou... Aí sí que parece máis copia-pega, as cousas como son. Inventou, e isto sí que non sei se é certo ou non, pero inventou o xogo a fundir a frota. What? Claro que sí. O máximo defensor. Porque cando Alexandre Fisterra era pequeno, alá en Fisterra fixanos uns exercicios militares de intentar entrar na ría de Noia, que afundiu un barco ali contra o Centolo. A tópica teoría. E escoitábase de lonxe C4. Claro. Pois, eso é un dos seguintes inventos. E outro invento, que xa o adiantaba antes o Rubén, é os secuestros de avións. Que isto sí que é un invento. Decíavos que no ano 1952 Alexandre estaba en Guatemala. 2 anos despois, houbo neste país un golpe de Estado que levou o poder a un señor que se chamaba Carlos Castillo Armas, que por favor buscádeo porque ten un bigote que é digno de ver. E entón, se xa vedes o bigote, xa non fai falta que vos diga cal era a súa ideoloxía política. Xa deducides a partir de ver o bigote. É como Cantinflas, pero negativo. Mais ou menos, sí. Entón, claro, un par de anos despois deste golpe de Estado, Alexandre comeza a estar perseguido tamén en Guatemala. E, por suposto, o réxime de Franco intenta secuestralo a él. E mandan como uns axentes, digamos, para que o secuestren, o metan nun avión destino a Madrid para poder enxuizalo en Madrid, non? Como preso político, digamos. Pero Alexandre, mentres ía no avión, consigue ir ao baño e mete unha pastilla de xabón, envólvea con papel de aluminio e sae fora do baño berrando, dicindo que ten unha bomba e berrando o seguinte:
Soy un refugiado español al que han secuestrado. Si es necesario, sé cómo evitar que este avión llegue a su destino. Claro, Bravo. acojonáronse. Home, a verdade que... Acojonáronse e o avión deu a volta e marchou para Panamá. Non se conta, pero nese momento tamén reivindicou que el inventara o futbolín, xa que tiña Sí, atención da dixo xente. despois, dixo, e inventei o futbolín. Acordadevos desto. E por si credes que é un farol, tamén inventei hundir la flota. Teño experiencia militar. Eso. E entón, bueno, pois el marchou para Panamá e de aí foise a México. En México continúan as súas aventuras, porque decíavos, bueno, a ver, aquí teño que tirar para casa. Quen foi poeta galego que estivo exiliado en México tamén? Florencio, te quiero. Sí. A ver, iban a Fisterra, pero tamén teño que volver a casa de vez en cando, non? Entón, non atopei ningún vínculo expreso entre eles, non? Ningunha fonte que falase pois de que se coñeceron en algún momento, de que traballaron xuntos en algún proxecto, pero sí que é certo que ambos estaban vencellados con Galeusca. Entón, penso que sí que é probable que en algún momento coincidisen. Pero, ademais diso, e non sei se é que Rubén xa o sabía ou foi coincidencia, cando Alexandre estaba en México, creou unha editorial, a editorial Finisterre Impresora, que, curiosamente, publicou a primeira novela, sabedes de quen? De Cantinflas. ¡Oh, Dios! Jodas. Bueno. Estou flipando. Pues non o Se vos sabía. dixen que era para flipar, se todo isto é verdad, é para flipar. Con que a metade, Como sexa que verdade. si sexa todo lo que isto é verdad? Tamén conoceu a outra persoa moi famosa, que foi o Che Guevara. Di que co Che Guevara botou moitas partidas ao futbolín, as que, por suposto, Alexandre sempre gañaba. A que nunca lle gañaba era a súa muller, o sea, a muller do Che, a Gilda Gadea, que era mellor que Alexandre. Eso non había nada que dicir. Vaya xogada publicitaria, Alexandre. Vou coller o Che, que queda moi ben nas fotos para anunciar o futbolín. Fotogénico era. Home, A terceira ou cuarta persoa famosa ca que tivo moita relación foi, nin máis nin menos, que Picasso. en México, claro. E el sí que sai en foro a alturas, Picasso. Busca, Rubén, busca a ver. É certo que, claro, tiñan moitas cousas en común, porque viviran na Coruña, todo o tema da guerra, non? Viviran, creo que coincidirán en Barcelona en algún momento, logo París. Ademais, os xogadores do futbolín parecense un pouco os cuadros de Picasso. Oh, pero levan, os que xa, se pintas un xogador do fútbol de branco e azul, sí que parece un pouco a mítica foto esta de Picasso en pixama, eh? Estatura de Picasso, 1,63 m. Perfecto. Anda. Casi como muñeco foli. O dato que vos regalamos. Non o vexo capacitado para exercer de presidente de España. Perdón, a altura do Che Guevara, 1,75 m. Ah, ves, máis respetable. E da muller, a que esa non ven? É posible que non. Non, Reivindica, Silvia, reivindica seguro aí. que non, seguro. A altura... Home, seguro. Paramos o programa. Continuade, eu sin controlismos. Vale. Por si pensades que me estou inventando todo isto, que é posible, sempre hai No. posibilidades, invítovos a que busquedes efectivamente o retrato que Picasso lle fixo a Alexandre, que ademais está dedicado, refírese a él como al poeta e amigo. Entón, aí temos probas gráficas. Vaya fucker, chaval. E logo xa a historia, e con isto xa remato,
máis recente de todas, porque penso que é algo que se acaba de descubrir fai un ano ou un par de anos, é unha historia de amor. A ver si adiviñades quen era unha das amantes de Alexandre de Fisterra. A ver, en México, xente super famosa que apoia estar en Foro Alturas, eu digo Frida Kahlo. Bingo! En serio? Sí. A altura Parece Frida ser. Kahlo, 1,60 m. Ben, aí xa preparado, ben. Pois, resulta que apareceron recentemente 6 cartas do ano 1954 deles dous, non? Bastante románticas, digamos, nas que falan do seu intenso romance de verán. Ata o punto de que ela lle chama a él mi amado Alex e él lle chama a ela mi querida Fridita. Uf. Hot. E aí quedou o Sálvame de Alexandre. Aí estamos intentando descubrir máis datos porque parece que isto non vai acabar aquí, non? Que van a seguir descubrindo máis cousas sobre Alexandre. E que tal xogaría Frida Kahlo fútbolín? Deso non falan, ves, igual a Frida Kahlo non lle falou do futbolín. Estaban máis ocupados noutras cousas. Pois Frida Kahlo, a pobriña, pois tamén tiña problemas de mobilidade. Creo que sería unha xogadora excelente. Sí, de feito, fálalle deso nas cartas, de que estaba como pasando por unha etapa moi mala, non só a nivel físico, senón tamén psicolóxico, e que el como que lle axudou moito. El tiña os plans de irse para México, de feito, efectivamente, despois foise para México, porque o romance era cando estaban aínda, non sei se en Ecuador ou en Guatemala, aínda non estaban en México. Pero claro, despois polo seu traballo, inventando o afundir a frota e tal, pois non puido estar con Frida. Tiña que elexer entre a relación con Frida e xogar o futbolín con Che Guevara. Claro. Que equipación se metería Alexandre de Fisterra ao primeiro futbolín? Ai, xa, eso sei, no? Oh. Pois, Manexamos este dato. Solta, por favor, ilustra. A ver, pensade, isto é como un chiste, non? Eran un galego e un vasco creando un futbolín en Cataluña. Que equipamento. Como se o Real Madrid pecho o programa aquí e non quero saber nada máis deste asunto. Non quero saber nada. Bueno, a ver, pero que sería? Fisterra? En Fisterra sonche máis do Depor que do Celta. Non tiraron para Galicia. No? No. Entón Atleti Bilbao e Barcelona, non? Era o Athletic, creo que sí, e o outro era un equipo catalán, pero non era o Barça. A ver, é que non teño nin idea de fútbol, entón... O Español. O Español? Creo que era o Español, non me fagades moito caso, pero... Que colores ten o Español? Azul e branco. Un era azul e branco e outro branco e vermello, creo. Cádrabos a cousa. Sí, claro, Español e Atleti Bilbao. Pode ser un Atleti Real Sociedad, non? Bueno, podría ser un Atleti Real Sociedad. Se é azul oscuro, máis ben a Real Sociedad. Pero bueno, non sei tampouco que cores levaban daquela. O dato está como hipótese, porque claro, despois como se perderon os bocetos cando cruzaba para Fisterra, non se sabe, o sea, para Fisterra, para polos Pirineos para Francia, non se sabe moi ben como era exactamente ese primeiro futbolín, pero polo que contaban, pois sobre todo o carpinteiro, parece ser que fora así. Ou un Deportivo Lugo. Pues tamén. Sí. Estaría ben. Está guapo. Reconstruindo a historia. Claro, é que eso está ben, porque pintas como un branco e azul e o outro branco e vermello e xa deixas a imaginación. Ou un Baio Fisterra. Claro. Eso é de bo inventor, deixalo aberto, tío. Sí, para que non pelexen. Claro. Ben, pois, como vos contei, a vida de Alexandre de Fisterra, sexa certa ou non, foi un pouco como os seus inventos. De aquí para aló, como a bola do futbolín, tocado, pero non afundido. E, sobre todo, sempre preparado
para a revolución. Chispam pum para baraba. Fora. Pois moi ben. Despois desta moito máis longa, porque claro, eu sabía que iba a haber unha sección sobre Alexandre de Fisterra, pero pensei que iba a ser toda sobre o futbolín, e claro, era o primeiro tercio, todo estaba cheo de sorpresas e reviravoltas. E ao final, entre unha sección e outra, recorremos medio planeta. Sí, unha de norte-sur e a outra de leste-oeste. Joder. Mais queda a última sección de hoxe que me agardei para min. E eu pasan os programas e vexo que a sección de case todos vos vai collendo como a súa personalidade. Non penso, por exemplo, en Darío coas teimas soviéticas, ou Violeta co seu consultorio, as megaestruturas do puto Pablo e tal. E quizáis as miñas historias tenden a ser un pouco máis aleatorias, pero xa mo dixo un día Rubén, e dende esa resultame perturbador como se cumpre, inda que eu non o busque, que é que sempre acabo contando historias que se poderían resumir baixo o lema de eche ben difícil morrer. É certo, sempre matas a xente. Sempre o intenta, e rara vez o consigue. Claro, sempre hai alguén intentando fortísimo que non o consigue. E hoxe volvo a abrir esta miña sección de eche ben difícil morrer, na liña das supervivencias épicas e absurdas, como xa mencionaba antes a historia de Mario Prosperi no Sáhara antes, mas a de hoxe eu creo que está ben arriba en historias tolas. Hoxe vou vos contar a historia de Aimo Koivunen, unha fábula sobre o perigo de andar meténdose drogas nazis. Finlandia, sinne taas matkalla oli Iivana. Vale, sei que o título pode parecer un pouco clickbait, pero confiade en que vai chegar. Para contar a historia de Aimo hai primeiro que facer unha pequenísima introducción histórica. Situámonos en Finlandia, en 1944, en plena Segunda Guerra Mundial. Quizáis este dato non é moi coñecido, de seguro que en parte porque os fineses non estarán moi orgullosos co tema, pero hai que recordar que Finlandia loitou de parte dos nazis na Segunda Guerra Mundial. Mas tamén hai que entender isto en parte no contexto, non? Daquela Finlandia levaba pouco tempo dende que se independizara, bueno, relativamente pouco tempo independente, pero sobre todo levaba unhas décadas en guerra coa Unión Soviética, a chamada Guerra do Inverno, ao finais de 1940, acabara directamente coa URSS anexionando unha parte importante do país. E a cousa é que os fineses viron na guerra entre a Alemania de Hitler e a Unión Soviética como unha oportunidade para poder recuperar en parte o seu territorio perdido. Mais por isto que non porque tivesen ningún tipo de afinidade ideolóxica cos nazis. E de feito, na parte final da guerra, Finlandia acabou tendo batallas directamente contra os nazis, mas sobre iso quizáis falemos outro día. O fundamental aquí é que no período de 4 anos que vai dende 1940 a 1944, os nazis e os fineses foron aliados. E para que os fineses os axudasen na guerra contra a Unión Soviética, a Alemania mandaba a Finlandia toda clase de suministros. Armas, uniformes, mesmo material, e tamén mandaba metanfetamina. Bravo. Todo lo necesario. Nunca che sobra metanfetamina. Tamén chamado Adán. É verdade, Adán estamos fiando hoxe sección. É un home disposto a darche prazer. Como os cantantes de Los del Río. Pode parecer de coña, pero non é broma da metanfetamina, Pelo visto era unha práctica bastante habitual en Alemania, que os soldados nazis antes de entrar en batalla tomaban unha pastilliña de pervitin, que basicamente eran anfetaminas, coa idea de loitar como con máis vigor ou máis animados, ou en xeral cando as campañas eran moi longas para evitar o cansazo físico en xornadas longas. Sí, de feito é unha tradición militar, por decirlo así, o da droga. De feito, hidromiel é eso, basicamente.
Sí, é que, de feito, polo visto en Alemania, o sea, cos nazis non era ni sequera unha cousa solo de soldados en plan en primeira liña, senón que mesmo os oficiais e os altos mandos, polo visto Hitler tamén, tomaban metanfetamina como en períodos de moita ansiedade, como para estar especialmente activos e tal. O sea, non era unha cousa rara, era unha cousa que vían como normal. Pois ben, cos fineses ben suministrados de metanfetamina, entra en escena o noso protagonista, que é Aimo Koivunen. Aimo era un soldado finés de 27 anos, un militar especializado, e segundo comentaban os seus compañeiros, un tipo bastante puritáneo e moi serio. En marzo de 1944, Aimo, o seu escuadrón, foi enviado a unha misión detrás das liñas inimigas soviéticas na fronteira entre Finlandia e Rusia. Como seguro vos imaginades, esta fronteira normalmente pois, é moi fría, fai moito frío, e de feito en marzo aínda hai moitísima neve normalmente. Neste ano 44 en particular, a neve era tan extrema que os soldados basicamente movíanse esquiando. E eu isto non o sabía, pero se vedes algunhas imaxes de soldados finlandeses con máscaras antigas e os esquís postos, de verdade que é un espectáculo que dá puto medo, sabes? Vou a matar un ruso. Yipi! É como entre deportivo, sabes, como unha cousa entre ociosa e super agresiva, non sei, unha movida. Vale. Temos un grupo de fineses infiltrados detrás das liñas inimigas e montados en esquís. Unha mañá, mentras avanzaban, por casualidade, tiveron a mala sorte de cruzarse cunha patrulla soviética, non? Os fineses estaban superados en número, así que saíron por patas todo o rápido que puideron. Os compañeros de Aimo conseguían escapar esquiando a bo ritmo, pero o noso malfadado protagonista vía como os soviéticos estaban a piques de o coller. Agobiado pola situación, tomou unha decisión extrema. Dun dos petos da súa chaqueta sacou o bote de Pervicin onde guardaba as pastillas de metanfetamina que lles mandaran os alemáns. Como Aimo, xa me comentei que era un tipo moi serio e que ademais receaba moito do tema da droga, o resto de compañeiros confiarlle todas as pastillas do escuadrón. E Aimo, entre o apuro do momento, e que, joder, se pensades non é tan fácil coller pastiñas unha por unha con luvas de esquiar, E cos dedos conxelados. E non tes dedos, son como mitóns, sabes? É rodeado de rusos. Luvas tal. Bueno, a movida é que Aimo abriu o paquete e, metendo os que puidera, acabou tragando as pastillas que correspondían a todo o escuadrón. A estrella de Super Mario. un power-up del libro. Bueno, eso, básicamente comeu de golpe as metanfetamina que lles correspondía supostamente a todo o escuadrón para toda a campaña. Como podedes imaginar, de súpeto Aimo pois estaba cheo de enerxía. Eu imagino, joder, que nese momento, se alguén nese momento puidese como cronometrar o seu tempo, estou seguro de que batía o récord de slalom de Finlandia, sabes? De feito, conta que non só escapou dos soviéticos, senón que, metido ata as cellas, pasou os seus compañeiros que de inicio lle sacaban varios kilómetros de ventaxa. O que me extraña é que non morrera no momento xa. Bueno, é que estamos como no comezo da viaxe de Aimo. Pasounos, non? Pero con unhas horas despois o resto do escuadrón acabou por encontralo e decatáronse de que Aimo non estaba ben, vaya. Estaba tendo alucinacións e non era capaz de falar de xeito coherente, e eles, preocupados pola seguridade do seu compañeiro, pois quitaronlle toda a munición. Pero en algún momento volveu a separarse do grupo. Supoño, pois non sei, que marchou sen máis e os outros non foron quen de parar. O día seguintes, según contou Aimo nunhas memorias que escribiu anos despois, son recordados por Aimo como unha especie de néboa onde non sabe moi ben que pasou. Recorda pasar unha noite enteira esquiando sen parar cara en dirección ao que el pensaba que era unha cabana onde quizáis podía topar a cubillo, para descubrir despois que era a estrela polar, que estaba esquiando sen parar cara a estrela polar. Dios. Tamén recorda
que pensou que tivo unha loita encarnizada contra un lobo e máis tarde el mesmo, metido de meta, foi consciente de que en realidad estivera pelexando contra a galla dunha árbore, sabes? É o Quixote finlandés. Eu tamén pensei no Quixote, verdad? Loitou contra a galla dun árbore e iba tan pasado que ganou. De feito, Don Quixote, se o pensas como que Don Quixote estaba metido de meta, tamén significa, sabes, como que o entendes mellor, non? Sí. O subidón era tan gordísimo e a priori letal que lle durou varias semanas nas que estivo el só no medio do monte. Conta que conseguiu sobrevivir comendo os piñóns dos carozos dos piñeiros. Collíos mentras pasabas. Chum. E supostamente comía piñóns e bebía porque levaba unha pequena pota no uniforme e basicamente pois conseguía facer pequenos lumes para fundir a neve e esa era a auga que bebía. Todo isto, recordemos, entre alucinacións intensísimas e períodos de actividade frenética esquiando sen parar nun bosque con temperaturas de entre menos 10 e menos 30 graus baixo cero. É que nesa condición non me imagino como pudo poñerse a facer lume, a derreter xeo para facer agua. Supoño que tiña como fases como de alucinación intensa, con momentos de pequenas lucidez onde dicía, vale, teño fame, teño que comer algo, ¿sabes? Pero todo como nunha néboa, sabes? De nunca estar sobrio de todo, nin totalmente pedo, sabes? Unha cosa así rara. Vale, dixemos que Aimo pasou case toda esta ordalía só, pero non estivo sempre só, porque o momento que dais máis tolo de toda a viaxe foi cando Aimo atopou un grupo de soldados aos que se acercou pensando que eran compañeros fineses, pero non, eran os mesmos soviéticos dos que escapara días antes. Xa dera a volta toda, a fila xa viña, parecilles por detrás. Aimo conta que os rusos que estaban no medio do campamento, os que confundira con fineses, estaban pois así de chill, relaxados, sen ter postos os traxes de neves, e apenas aportaron un pouco as botas para deixalo pasar mentras esquiaba a todo trapo polo medio do campamento. Joder, que se pensaba... É que se pensaba é imposible reaccionar no momento, sabes? Como superas o shock de ver o puto Fines zumbado esquiando por... Que dices? Pero como pode ser tan tonto de volver a aquí? non estou vendo ben. Evidentemente isto non está pasando. A ver, despois dese momento inicial de shock sí que o perseguiron, pero... A ver, pero como podedes comprender, Aimo era imbatible esquiando. E non o pillaron. A cousa, despois de toda esa escapada outra vez dos soviéticos, Aimo atopou unha cabana, desta vez unha cabana real e non a estrela polar. Refuxiouse nela e para poder quentarse un pouco decidiu prender un lume. O que pasa é que Aimo estaba, entre aspas, desorientado, non? E non se decatou de que plantaba a fogueira no medio da cabana que estaba feita de madeira e botouse a dormir. Tivo sorte abondo para despertar antes de que o incendio da cabana incendiada o despertase morrendo queimado. E do medio do pánico, desta vez polo propio incendio autoinflixido, volveu escapar. E seguí correndo e correndo. E volveu a ver os rusos. Os rusos veron o incendio pero decidiron non acercarse. O último achado da fulgurante carreira de Aimo foi xusto despois desto, non? Seguiu escapando cara a Ningures, e desta volta atopou o que era, sen el sabelo, un campamento nazi abandonado, no medio da estepa nevada. E entrou confiado, mas para a súa mala sorte, os nazis, antes de marchar, deixaran trampas por todo o lugar. Primeiro pisou unha mina que lle levou case instantaneamente o pé dereito, e arrastrándose como puido intentou entrar na cabana do campamento, pero iso provocou a activación dunha segunda trampa que xerou unha explosión que o deixou tirado no medio dun foxo sen posibilidade de moverse. Estivo nese foxo unha semana inteira a temperaturas de menos 30 graus sen poder sair, comendo os piñóns que recollera, prendendo el lume como podía. Conta que nesta semana estaba convencido de que iba a morrer, pero ainda así conseguiu atrapar coas súas propias mans un paxaro que comeu cru no momento. Dios! É unha cousa.
como iría de reflejos para coller un paxaro estando si unha perna cun frío, increíble. Estaba fortísimo aí. Vía cámara lenta. Era como Neo en Matrix un pouco, eu imagino así, sabes? Ante o que parecía unha morte segura, Aimo, porén, tivo a sorte de que foi atopado por unha patrulla de fineses que pues, o rescataron e o levaron para un hospital de campaña. Foi despois, unha vez recuperado, que Aimo soubo que estivo de viaxe de tripis durante 2 semanas enteiras. Que durante ese período debeu esquiar o que se calcula que foron uns 400 kilómetros. E que cando atopou esa patrulla, aínda que levaba unha semana tirado no medio dun foxo, as súas pulsacións en repouso eran de 200 pulsacións por minuto. Como serían antes? Cando foi recuperado pola patrulla, pesaba só 43 kilos. España. Non sei canto pesaba inicialmente, non, o sea, os sitios onde atopei a historia, que hai varias fontes. Sí, pero canto medía? Non, xa o busquei e non o encontrei, pero podo decirvos que esquivou o equivalente a facer a P9 de volta. Sí, é como ir a Vigo e volver, máis ou menos, sí, 400 km de esquiar. Non recordo, xa non recordo canto correr a Mario Prosperi polo Sáhara, pero non era tanto. Tamén hai que ter en conta que espiar cando é costa baixo é fácil, joder. E el tamén comeu animais así crudos. Comeu morcegos. Pero claro, o mérito de Prosperi é que non estaba dopado, sabes? Pero tamén é verdad que Prosperi antes estaba entrenando para cruzar o deserto, mentres que Aimo non estaba entrenado para tomar tanta droga. Ninguén está tan entrenado. A ver, é como a historia é en parte un pouco incrible, pero polo visto foi corroborada por algúns dos compañeiros de patrulla de Aimo e máis por outros soldados que foron os que o recolleron posteriormente. O fillo de Aimo, Mika, conta que o seu pai non lle gustaba moito falar da guerra, pero en 1977 había unha revista en Finlandia que facía como un concurso de historias alucinantes e decidiu deixar por escrito os detalles máis tolos da historia e foron publicados nesta revista. E quedou segundo. Non sei como foi a primeira, tivo que ser espectacular a primeira. Pero da primeira non creo que sobrevivira, non? O sea... O da primeira morreu como contou a historia, non sei. Dios. Eu estou pensando de que o seu pai non lle gustaba falar da guerra, pero a primeira vez que efectivamente falou da guerra, fliparon. Pero que nos estás contando? A ver, tamén é normal, non lle vai contar ao fillo, dicirlle, mira, tómate un bote enteiro de metanfetaminas, vaste por aí a esquiar 400 kilómetros, non che pasa nada, é normal. Perdiches o pé nunha batalla. Bueno. Mais ou menos. Xa, como contas que perdiches un pé sen contar toda a puta historia? Sabes, non ten sentido, pisei unha mina. Non lle fai xustiza para nada, tío. Papá, pode ir co cole esquiar? Non cho recomendo. Ata que xes capaz de cazar paxaros coas túas propias manos, non che deixo coller os esquís. Nada de ir esquiar, que iso todo drogas. Hoxe en día en Finlandia considérase héroe nacional. Non creo. Será como unha historia moi non sei. Pois pareceme mal. Supoño que en certas subculturas de rave Aimo é visto como un heroe, sabes? Que teñe unha rave co seu nombre. Isto celebra todos os anos. Hai unha forma específica de bailar electro house que se chama o Aino Keibonen, sabes? O esquiador. O esquiador. Igual que se celebra a carreira de maratón para conmemorar a fazaña daquele soldado de maratón, pues a rave para conmemorar o puestazo daquele soldado. Hoitamaton talvitie ja ympärillä mettää. Suomeen jäätiin koko sakki, palannut ei ketään. Pois moi ben, sou o Tigre de The Omens e iso significa que chega ao seu fin un novo episodio do Tigre do Futuro. Saímos hoxe do oráculo despois de aguantar aquí a noite enteira, como aguantou o noso querido Aimo, como aguantan
as aves migratorias as súas longas viaxes, como soportou Alexander de Fisterra todos os improperios que lle pudemos botar hoxe tamén. Quero dar as grazas ás nosas cómplices do oráculo de hoxe, tanto a Rubén, a Silvia e máis a Philip que chegou de Polizón. Se vos gustou e non vos queredes perder as seguintes entregas do Tigre do Futuro, podedes suscribirvos en iVoox, en Spotify, Apple Podcast, YouTube ou seguir en xeral o que facemos desde A que cheira papá. Emplazamos vos xa para o seguinte tigre que quen sabe o que agarda ali. Un saúdo e ata a próxima. Tigre, tigre, quen te pode deter? Fai no pedazos e bañate no que quede